Día de caza nos montes galegos. A familia de corzos, acosada por los cans, fuxen cara arriba no monte. Os sabuesos atopan o rastro rápidamente. A diferencia de tempo entre o paso dos corzos e os cans é mínima. O corzo macho tamén sube ao monte, como buscando a súa familia. Un par de horas máis tarde, os cans aínda siguen coa batida. O día seguinte xa non é de caza, e os corzos voltan a aparecer, entre a néboa, pero se mostran moi desconfiados e inseguros.